Os atletas tomarán a saída ás 10 da mañá dende o porto de Aguiño para percorrer un primeiro treito de 6 km pola costa ata o núcleo urbano de Ribeira, onde completarán 2 voltas un circuito de 7,5 km. Os mellores atletas galegos daránse cita nesta proba, entre eles Pedro Nimo, gañador da pasada edición, que xa confirmou a súa participación. Todavía temos aberto o plazo de inscripción, por lo tanto, ainda é moi prematuro poder falar de participantes. Por suposto, estou convencido que, como decía moi ben o alcalde Manolo, pois vai a ser un circuito do agrado dos participantes, porque ademais aquí no casco urbano vanse dar 2 voltas aproximadamente de 7 km, por lo tanto a xente vamos a ter a oportunidade de poder evaluar, pois como non, como vai a carreira dentro, insisto, aquí do propio casco urbano. A unha cola de saída aproximadamente de uns 6 km ata chegar a Ribeira. Ese tramo considerámoslo fermoso, pegado ao mar, cunhas vistas impresionantes. Certamente, quizáis é o tramo máis duro de todo o percorrido, para entrar despois nun circuito de 2 voltas, xa na localidade de Ribeira, que será un circuito completamente chan. Falar un pouquiño tamén que os gañadores do campeonato do ano 2016 foron Pedro Nimo e Paula Mallobre. Acaban de confirmarme agora mesmo que Pedro Nimo, o actual campeón galego en vixencia hasta que se celebra o campeonato desta tempada, vai a participar na proba xunto co seu equipo. Estamos agardando tamén a que Paula Mallobre, que supoñemos que tamén confirmará a súa participación, e tentarán ambos renovar o título de campeón de Galicia de medio maratón. O alcalde de Ribeira quixo agradecer á Federación Galega de Atletismo a confianza depositada no Concello para a organización desta proba, así como os patrocinadores privados Frinsa e Coca-Cola que fan posible a súa realización. Teño que agradecer á Federación que se puxera en contacto con este Concello para darlle a posibilidade de ser a sede do Campeonato Galego de Media Maratón, e a parte, pois quixemos que a proba tamén se pudera ver embellecida co que é a presencia de outros múltiples corredores populares nunha distancia que é máis difícil encontrar ao largo do calendario galego. A proba vai a salir de Aguiño, despois vai a ter un circuito polo propio casco do Concello, que é un circuito aproximadamente de 7,5 km, que é moi parecido ao que é a carreira popular dos 10 km. Os interesados en participar poden inscribirse ata o mércores día 6 na web carreirasgalegas.com.